Grita. Pero pode ser que madera da casa? Sí, non? Pode ser? Pode ser que madera da casa? A dirección era un nombre, non era un IP, non? Non, non era un IP. Seguramente sería da casa, me. A ver. Sí? Sí. Además tiña contraseña de toda a historia. Claro, sería da casa. Pois logo chegar a casa xa puña a descargar. Home, 3 días descargando 500 gigas. E que vai a facer con eso? Por non HD. Almacenado ali por categoría. Organizado. Por categoría. Como é? Bueno, ahora explíqueme por onde é. Para a esquerda. Tiene un pouco de calor, non? Me cago en Dios. Estás claro que sea por un HD. Ti non frenaba moito, porque senón... Cámara a orella a Cristian. No, ti come a orella o monitor. O monitor se chaval, vaya e... Hostia, pero por a cabeza el guapo. Como se vaya para diante, chaval. Si nos ve a guardia, así non podemos ir, eh? No, eu... Vaite por dentro, senón. Por a carretera. Por dentro da... A ver, tamén a que pôr en HD, aparte de eso, tamén te fita máis, porque en HD. Non? Eso é unha maravilla, eh? Eso é unha maravilla. Estaba calidad, chaval. Eso ves aí... O do tipo aquel estaba... Por onde é? Por onde é? Por aí arriba. Ya, vais. Seguro. Que dis? Home... Pontevedra. Esa... O Pontevedra, non? Ai, Pontevedra. Por eso veríamos por aí. Por onde vamos? A ver, Vamos fámonos uno. Pontevedra. Por onde vamos? Queres volver outra vez? É que se Por aí. acabou. Por aí. Claro. Ahora se Pontevedra. Por aí arriba. Sí, hostia. Ai, pero por aquí non é por autovía, joder. Xa é por carretera. Pero non queres ver por a carretera? No. Xa van dúas voltas. Anda máis así na autopista. Van dúas voltas. Pero por a carretera pode haber un policía. Tíralo. Vai. Aí vai, a salida de boxes. A carburación, este tío está infinito. Mi mano. E ahora que? Sigue todo recto. Si me vas para Coruña, vas. Por aquí vas por la autovía. Frena. A dereita. Deixa que se van as indicacións. Temos aquí zoom. San Marcos, Tuve... Por aquí, a dereita. Coruña, Pontevedra. Oviedo. Oviedo non nos interesa hoxe. Mas entón que moves o Deus, cara? Claro. Vos, os dous, eh? Sentámonos con ele, está... Bola. Home, non vas solo. Solo que... A mí si que me quedes levar, eu aviso. De que... Pero hai que dicir yo entre mañá e pasada, amigo. Me cago en Dios. Bueno, Claro, porque- eso se queremos ir con eles, senón depois temos que E ir ahora por que? Por aí? Pontevedra, Santiago, dereita. Rodar. Radar contact. Fire in the hole! Fire in the hole! Había que decir así a la gorra rato. Fire in the hole! A dereita, non? Fuego en el agujero! Fuego en el agujero! Foi unha risa onde das cámaras. O das cámaras. Foi a mellor da parte. Tamén... Vede que cámara, o da página. Sí, Joder, pero ti estabas ali a... É que solo non mola, porque solo... Estás con cara de aburrido. Pero- Sabes, non podes cara igual. Cando estás solo... Cando estás con outros... Bueno, parece un tipo ali, vas a partir o cudelo, un tipo todo... a pajearse, nos han dicido, ai, Hai que, ti tens que ter na casa, non? Sí. Hai que pasa que recorrer. Ainda que fagamos... Eu tiña wifi la nova, macho. Pero vai como a carallo. Sí. Por eso que agora foi a antena. Quería montar unha base wifi na casa.